Por si habían robado hackers. Non, estes van a cantidades un pouco superiores, non andan con minucias. Con minucias non llevan. Bueno, entonces, a ver, o primeiro punto logo da orde do día, que, como dicía, o borrador de acta de sesión anterior quedou 16 de outubro pasado. Algúnha observación que facerlle ao señor secretario? Pois nada, entendes aprobada por unanimidade, pois. Gracias. O punto 2 pois foi o que acabamos de ter, e o punto 3 é autorización de uso de videoactas como documentos complementarios das actas de sesión dos órganos colexiados da corporación. Ben, isto ven a raíz de un compromiso informal, por chamarlle de alguna maneira, que tuvemos na Xunta de Portavoces última, e que nos comprometemos a pôr en marcha isto, e o señor secretario, que a xilidade que o caracteriza, nos trae a súa proposta. Entonces, como é a proposta de secretaría, que nos la explique. Ben, boa tarde. Bueno, a proposta basicamente consiste no que o propio enunciado di, no uso de videoactas como documentos complementarios das actas da sesión. Realmente isto xa o estamos a facer, coido que dentro do ano 2014, pero digamos que a peculiaridade que propoñemos, o que se propón agora, é que, dado que se emprega a videoacta, no caso das actas das sesións plenarias, deixemos de transcribir de forma prácticamente íntegra o contido dos debates plenarios. Básicamente, por razóns de economía de medios. A transcripción dos debates plenarios é un traballo que facilmente ocupa unha xornada laboral completa durante unha semana dun auxiliar ou dun administrativo, sen contar logo o traballo de revisión dese documento pola miña parte, non? Tendo grabado o texto completo das intervencións nun documento cuxa autenticidade, cuxa integridade está garantida por os sistemas de sinatura electrónica que cumplen o esquema nacional de seguridade, entendeuse que non era ou que non é moi eficiente proceder ou seguir a proceder a elaborar as actas como se tratara de diarios de sesións. Esta posibilidade está expresamente contemplada na Comunidade Autónoma de Galicia, na normativa autonómica, nun decreto de 15 de febreiro de 2018 sobre os libros de actas e resolucións de entidades locais galegas, que é unha norma, un regulamento que sacou a Xunta precisamente para adaptar esta materia, toda a materia relativa a actas, libros de resolucións ou de decretos de alcaldía ou presidencia, a administración electrónica que nos xa temos implantada, non? En este decreto se prevé expresamente esa posibilidade de que mediante acordo plenario se poida optar porque as actas incorporen o arquivo audiovisual da sesión e determinar que neste caso non será necesario facer constar no documento escrito de acta o contido das deliberacións. Isto, en parte, sempre son as conxunturas críticas as que determinan os cambios, normalmente é así. Isto surdiu nunha xunta de portavoces, o pleno de setembro foi inusualmente longo, en aquela xunta de portavoces, cando o presidente deu conta da orde do día que se propuña para o pleno de outubro, o primeiro punto iba acta, eu comuniquei nese momento que non tiñamos a seguridade de que a acta pudera estar rematada. A raíz deso comenzouse a falar deste asunto, de xeito informal acordouse actuar desta maneira, pero, legalmente eu entendo que é necesario que o pleno, digamos, nos autorice a operar desta maneira. Como en todas as transicións, sempre hai cabos soltos, e, curiosamente, poucos días despois de que se promulgara este decreto autonómico, técnicamente moi correcto e moi, digamos, un decreto que na súa redacción revela unha intelixencia bastante clara do que é a administración electrónica, dictouse un real decreto estatal, neste caso regulando as funcións reservadas dos habilitados nacionais, no que curiosamente se di que o secretario das corporacións locais de toda España, aínda que se poidan facer actas en formato electrónico, ten que facer un extracto en papel, di así literalmente, en papel, co contido tradicional das actas, incluindo un resumen dos debates. Eu entendo primeiro
que esta regulación do Real Decreto Estatal é un erro claro de comprensión. Non sei quen redactou ese Real Decreto tan tarde como en marzo de 2018, se atreve a dicir que hai que redactar algo en papel cando hai dúas leis estatais do ano 15 que entraron en vigor no 16 que din que os documentos teñen que ser electrónicos a casos excepcionais, non? Curioso. Eu penso que cando querían decir papel, o que cando puxeron papel o que querían decir era escrito. Hai unha certa tendencia na linguaxe coloquial de decir, chamarlle en documento electrónico en papel, decir, aquí parece que o formato electrónico se referiría a un arquivo de tipo audiovisual, unha videoacta, e o documento en papel a un documento escrito, un PDF, por exemplo, non? Pero realmente o documento electrónico pode ser escrito. A maior parte dos nosos documentos electrónicos son documentos escritos, documentos alfanuméricos, non documentos audiovisuais, non? En todo caso, aí se mantén a tradicional fórmula de que o secretario ten que recoller un resume sintetizado, unha síntese das deliberacións. Eu normalmente non me gustaba facer unha mera síntese e acabou derivando a cousa nunha transcripción prácticamente íntegra, máis que nada para evitar discusións, porque se eu me poño a facer un resumo das súas intervencións, pois a min poderá parecerme que o máis importante é unha determinada cousa e a outro poderá parecerlle que non é así. Para conectar un pouco ese decreto autonómico que permite omitir as deliberacións, ese Real Decreto Estatal que sigue a decir que hai que facer unha síntese, pois o que vamos facer, o que eu digo que vamos facer, é que agora sí, vou facer un acta escrita na que vou facer un resumo, ese sí, vou facer eu un resumo dun parágrafo, nen sequera vou resumir probablemente as intervencións, intervención primeira, intervención segunda, senón que a posición do grupo tal expresada por o seu portavoz é rexeitar esta proposta de acordo por o motivo A e B, unha síntese dese tipo suficiente, dese modo salvamos o que pon o Real Decreto e o que é o texto, o contido completo da intervención está disponible na videoacta. Con esa fórmula intermedia, pois quedaría así, non? Tamén na proposta se fai alusión tamén pois aos apartados de preguntas e de rogos. Perdón. Decía que no apartado fago tamén alusión aos apartados de preguntas e de rogos, en canto a que nas preguntas se recolla o que é a pregunta en sí e o que é a resposta en sí, a marxe de que eso logo poida ter outras derivacións dialécticas pois que non necesariamente se teñen que recoller na acta, estarán na videoacta, e o mesmo no apartado de rogos, que pode haber dar lugar a un debate, no seu caso pois haberá un resume dese debate nada máis. E, por suposto, pois as posibles incidencias que teñen lugar na sesión. É iso que se propón acordar. Ben, pois nada, sometemos a voto. Non só unha cuestión, non sei se é factible o siguiente, que cando fagas ese resumen en cada punto pudiera aparecer un minuto e segundo da videoacta, o que en pleno de 5 horas casi a buscar ou 7. Vamos a ver, explícote, non? Eu creo que eso sí é fácil. Pero eso xa estamos a meter agora. Agora, sí, é dicir, os PDFs das actas levan xa un enlace. De feito, bueno, sí, é verdad que leva o enlace ao punto. Sí, pero é que o enlace, é dicir, o sistema de videoacta hai un enlace, digamos, xenérico. Sí, non, xa hai. E o sistema de videoacta leva un minutaxe que se monta, podes buscar por oradores, por minuto, e ahora mismo estamos a cámara, vanse empregar varias cámaras de maneira que cando ti premas o botón para falar vaiche coller un primeiro plano, é dicir, a realización, a calidade vai ser moi diferente, moi superior á actual. Entón, bueno, pois en todo caso tratarase de que teña a maior usabilidade posible, porque evidentemente o que non ten sentido que para consultar unha intervención que además eso pode interesarme a min tamén nun momento dado, é dicir, teña que tragarme 4 horas de intervención ata atopar o lóxico é que teña, xa digo, un sistema de minutaxe no documento que te permita localizar rápido. De acordo, ben, pois sometemos a votación. A favor? Unanimidade, pois, pexo, nada. Ben,
Pois pasamos ao punto 4, que é a moción do Grupo Socialista sobre a supresión do pleno de debates do Estado da provincia. Non sei quen intervén. Sí, adiante. En base á premura vou reducir a miña intervención ao mínimo posible. Simplemente vou ler un par de puntos, digamos, da moción e da resolución, porque creo que atendes todos na vosa posesión. Referido ao debate do Estado da provincia, durante o pasado mandato 2015-2019, o 87% das propostas aprobadas están sin cumprir. Das 57 presentadas nas sesións celebradas en 2016, 2017 e 2018, hai 43 propostas sin executar, e de outras 7 non hai datos sobre o cumprimento, posto que son ideas vagas e sin contido práctico. Do ano 2016 están sin cumprir o 73% das aprobadas, do 2017 seguen en barbeito o 93% dos acordos. E do ano 2018, máis do 95% están tamén sin executar por parte do Goberno provincial. O Pleno aprobou durante o debate do ano 2017 unha proposta do Grupo Popular para axudar a preservar para xeracións vindeiras o patrimonio inmaterial da nosa provincia. Agora só disponible na memoria dos arensáns máis lonsevos e susceptible de desaparecer progresivamente co paso do tempo. Que repercusión real tivo esta decisión da maioría dos membros daquela corporación? Ninguna, excepto a presencia de titulares no medio de comunicación. Que papel xogaron as necesidades reais da provincia en aquel acordo? Ningún papel. Por eso levamos a resolución que a Deputación de Ourense suprima a sesión extraordinaria e anual do Pleno na que se celebra o debate do Estado da provincia. Moi ben. Monsin. Nada, simplemente decir que vostedes empezan a falar de o pasado mandato. Eu é que vivo no presente, o presente é o mandato 19-23 e considero que estamos no primer ano deste mandato, desta legislatura, e é o primer debate desta legislatura, e considero que era importante estar aquí, como estivemos os outros grupos da oposición, e considero que neste aspecto vostedes cometen un erro ao anticiparse a algo que todavía está a comenzar, que este mandato, volvo a repetir, e polo tanto eu xa lles adianto que vou a votar en contra desta moción. Moitas grazas. Bernardo. Eu, como indiquei no pleno, considero que o pleno máis importante da Deputación Provincial é o pleno de presupostos, e aí se deberían de dirimir as actuacións futuras da Diputación de Ourense para o ano 2020 ou sucesivos. Entón, a verdade é que teño as miñas dúbidas da necesidade deste pleno, pero, bueno, tamén considero que se o hai que acudir a él, posto que é a responsabilidade que nos otorgan os nosos cidadáns. Polo demais, reservo o voto para ver. Señor Caride. Gracias. A postura nosa, Democracia Orensana, é votar en contra desta proposta polas razóns que quedaron sobradamente expostas na miña intervención no propio pleno do debate sobre o Estado da provincia. Ben, nós, evidentemente, o Grupo Popular, como resulta obvio, estamos en contra e o argumentaremos no pleno como é menester. Alguna intervención máis? Nada máis? Sometemos a votación logo. Votos a favor da moción do Grupo Socialista. 3, Grupo Socialista. Votos en contra, Grupo Popular e Ciudadanos, e abstencións BNG. Dixen ben? Ben, por gracias, pasamos ao punto siguiente, moción de urxencia. Señor secretario, ninguna, algún grupo ten algo? Non? Ben, pois rogos e preguntas. Como dicen por aí, cantar menos, mellor. Nada máis, por moitas gracias. E pasamos